Porque a lectura é un pracer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas maravillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a Librería Ler, na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na Librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 830245. A Librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa. Hola, benvidos de novo a Ágora, benvidos a Canal Barbanza. Continuamos co voceiro do Partido Popular no Parlamento Galego, o señor Pedro Puy. Señor Puy, o outro problema grave en Galicia é o do envellecemento demográfico, non? Que se pode facer realmente, non? Falábamos antes dos orzamentos do Estado que se están aportando, e un dos graves problemas son os xubilados, non? É dicir, cada vez hai Vamos máis, a máis precisar, envellecemento. O problema non é nin o envellecemento nin os xubilados, non? O problema é como somos capaces de soster as pensións e de como o feito de que haxa xente maior que necesita outro tipo de atencións, particularmente xa en idades avanzadas, o tema sanitario encarécese moito. Vamos a ver como solucionamos algo que non é un problema, senón que é un motivo de alegría para todos, que a xente viva máis e que a expectativa de vida se teña incrementado. Ese é un problema que eu creo que, primeiro, hai que tomarse máis en serio do que se leva feito ata agora. Eu me acordo perfectamente, porque é algo que moitos recordarán, xa o presidente Fraga o dixera unha vez no Parlamento, e a oposición literalmente ríase del, dicindo que, bueno, pois que era un tema que si quería que a xente se puxera as mulleres a parir, bueno, en fin, unhas cousas extrañísimas, non? O certo é que hai cambios sociais moi profundos que teñen que ver, entre outras cousas, co desenvolvemento económico, por lo tanto, todo ten unha cara bifronte, non? É certo que isto é un problema que non só lle pasa a Galicia, lle pasa a máis países de Europa. Por dar un dato que a mí me chamou a atención, as políticas de fillo único en China fan que no ano 2050 a poboación de China estea máis envellecida que toda de Europa, non? Por exemplo. É dicir, que é un problema que vai moito máis alá, digamos, da capacidade de acción dun goberno e moito menos nun ano ou nuns orzamentos. Eu creo que o que temos que facer entre todos é crear as condicións para que as familias que desexan ter fillos o podan facer máis facilmente, non? Isto implica, pois, medidas de conciliación, a máis evidente, por exemplo, na cuestión das garderías infantís, onde o goberno da Xunta está facendo un esforzo desde o ano 2009 ata o punto que o ano pasado foi o primeiro que chegamos ao número de prazas en escolas infantís que a Unión Europea recomenda como aceptable. É dicir, hubo un incremento importante destas prazas, pero máis aló diso hai que crear un ambiente social polo cal as familias, pois, en vez de ter problemas ou en vez de costarlle moito máis a vida cando teñen fillos que cando non os teñen, pois eso facilite, non? Que aqueles que queren ter fillos pois os teñan, non? Dito isto, o problema é tan profundo que eu, cando se fixo o último plan demográfico, recentemente, a Xunta encargou unha enquisa. Había unha pregunta que chamou pouco a atención, a mí foi a que máis me chamaba a atención, non? Era que se lle preguntaba ás mulleres que tiñan a posibilidade de ter fillos, de cantos fillos terían no suposto de ter a vida completamente arranxada, é dicir, de que non houbera nin paro, nin problemas económicos, nin tivera problemas de conciliación, nin tiveran problemas de gardería, ningún problema, o número que daba era dous, non? Que é por baixo da tasa de reposición da poboación, non? Por lo tanto, isto quere dicir que máis aló incluso da capacidade dos poderes públicos de xerar condicións, pois creando garderías, máis alá incluso da capacidade da sociedade de concienciarse dun problema e facer un entorno máis favorable para ter unha familia, hai tamén un cambio moi fondo nas conviccións íntimas das persoas, e nomeadamente das mulleres, con relación á maternidade e ao número de fillos que queren ter, non? Por lo tanto, o tema é moi complicado e o que temos que facer, en todo caso, é non poñer trabas adicionais. para que pois haxa máis poboación nova, haxa unha tasa de reposición polo menos que manteña o número de galegos que habitamos no mundo, porque senón, certamente, co paso do tempo e con estas tasas de reposición que temos, que están por baixo, quero recordar, baixo do 1, pois o futuro demográfico pois non pinta nada ben para Galicia. Estamos no Barbanza, as iniciativas do Barbanza chegan ao Parlamento a través da oposición e a través mesmo das iniciativas propias do Partido Popular. Sí, por suposto ademais neste caso hai un contacto moi permanente porque, como sabe todo o mundo, o meu antecesor e con quen eu colaborei como viceportavoz no grupo parlamentario foi o actual alcalde de Ribeira, que máis dunha ocasión pois tennos avisado de algunha cuestión, pois que incluso a marxe do que a propia oposición plantexaba, que tiña influencia aquí e que na medida posible pois alí se atendeu, non? Me acordo xa sin ir máis lonxe vendo a foto que decora o estudio desta televisión, me acordo pois aínda non hai moito unha petición en relación coa ruta marítima, non? Que a ruta marítima do Camiño de Santiago, e que gracias á intervención do alcalde pois conseguimos arranxar satisfactoriamente, non? Está ben avalada a comarca no Parlamento. Sí, por suposto, alí nestes momentos, bueno, primeiro porque, como lle acabo de decir, nós estamos en permanente contacto, non, con Manolo, porque estivo moitos anos no Parlamento, foi o portavoz, polo tanto é unha voz particularmente respectada por todos os membros do Grupo Parlamentario Popular. Pero en segundo lugar, hai un diputado da zona do Barbanza, que é o antigo alcalde de Outes, o amigo Crespo, Carlos Crespo, que ademais entrou no Parlamento e asumiu unha portavocía importante, que é a portavocía de Pesca, e que está efectivamente trasladando todas as inquedanzas que poda haber na comarca. Ademais tamén temos ao alcalde de Noia, que tamén é exparlamentario. O alcalde de Noia, efectivamente, que Santiago foi Freire, a concelleira e voceira tamén do Concello de Ribeira, Herminia Pouso, tamén parlamentaria e compañeira súa noutra legislatura, non? Correcto. Vostedes gozan dunha ampla maioría no Parlamento galego, non? Pero non ocorre así, por exemplo, nas grandes cidades, non? Que pasou nestas últimas eleccións para que se puideran perder esas grandes cidades? Bueno, evidentemente quere dicir que os cidadáns nun momento determinado optaron por cambiar e darlle oportunidade a outras personas. As eleccións locais tiveron lugar no peor momento posiblemente da crise, ao que se uniu unha crise sobre a confianza nos partidos políticos, especialmente en algúns ámbitos no Partido Popular, como consecuencia de algunhas actuacións xudiciais que todos coñecemos e polo tanto pois foi, digamos, o punto baixo, non, da consideración que o Partido Popular tiña no conxunto da poboación. Eso levou a que efectivamente cando o Partido Popular necesita habitualmente a maioría absoluta para gobernar, porque é difícil que chegue a acordos, con algunhas excepcións importantes, como pode ser a de Ribeira, o certo é que bueno, pois eso produxo un resultado que foi moi insatisfactorio, e do que o importante desde o punto de vista político é que creo que aprendimos, non? Eu creo que a raíz do resultado que houbo nas municipais, en Galicia especialmente, eu creo que eso serviu para que tanto o goberno como o grupo, como todo o partido, pois se mentalizase de que había que cambiar algunhas cuestións, había que enfatizar determinados tipos de políticas, explicalas mellor. Fíxose unha renovación da propia estrutura do goberno para reforzar os ámbitos sociais da política autonómica. Efectivamente, a partir de aí, o certo é que o Partido Popular comenzou a recuperar o número de apoios ata chegar ao excelente resultado que tivemos nas eleccións autonómicas. Pero, basicamente, o que significaron esa perda de votos foi un descontento da poboación, en parte, posiblemente, tamén cos rexidores, pero eu creo que fundamental foi o resultado dunha insatisfacción xeral coa situación económica, política e social no peor momento da crise, que efectivamente se uniu a algúns problemas que tivo o meu partido, o noso partido tivo en relación coa corrupción, eso provocou unha tormenta perfecta que fixo que perdéramos moitos apoios, pero, insisto, que nos levou un pouco a espabilar e a cambiar tamén. Non só persoas, sino tamén mensaxes, actualizar programas e políticas. Esas perdas das grandes cidades levaron a que as deputacións pois pasasen a mans, por exemplo, nalgúns casos da oposición, non? Que valoración fai das deputacións, destas deputacións durante este tempo? Bueno, vamos a ver, aí estamos vendo, primeiro, que hai algunhas que están completamente bloqueadas. O espectáculo dado na Diputación de Lugo, con unha alternativa incapaz de nomear presidente, unha asunción interina do Partido Popular da presidencia, e despois pois, un disidente do Partido Socialista que despois acaba volvendo bueno, en fin, aí non se deu certamente unha boa imaxe. Ou, no caso da de Pontevedra, por exemplo, pois parece que empezaron cunha política de denuncias de supostos feitos e obras que a maioría delas quedan arquivadas. Por suposto, sin que teña tanta publicidade o arquivo dunha denuncia feita polos novos responsables da Diputación como as que tiñan no pasado. Na Diputación da Coruña hai unha longa tradición de acordos eu creo que nese sentido a Diputación da Coruña foi distinta das outras, onde o enfrontamento ideolóxico era máis forte. O certo é que normalmente, e polo menos ata que o Partido Popular, con Diego Calvo como presidente da Diputación, mantivo a presidencia, todos os plans de obras eran aprobados por unanimidade, o acordo sobre os investimentos da Deputación, as actuacións das deputacións que auxiliaron moito os concellos nesa etapa de crise, era consensuado e unánime. Eu percibo que eso se está comenzando a rachar de algunha maneira. Eu o vexo como algo negativo en relación con magnífico antecedente que se remontaba a gobernos de esquerdas e dereitas e que era casi histórico, tamén baseado nunha diputación máis profesionalizada desde o punto de vista dos funcionarios que outras que ao mellor pois non estaban tan avanzadas nese sentido, non? Dito isto, o certo é que as diputacións, como todas as administracións, están expostas e suxeitas á opinión da cidadanía. Estamos agora a metade de mandato e veremos ao final cal é o xuizo que fan os votantes, non? Valoradas as deputacións, queda por valorar os gobernos municipais, non? Os gobernos municipais, por exemplo, das mareas, non? Están sempre, case todos os días, no punto de mira da prensa, non? Dos medios de comunicación. Como a valora o voceiro do Partido Popular? Bueno, evidentemente a valoración non é excesivamente positiva. En primeiro lugar porque a diferencia, por exemplo, do que ocurre en Ribeira, non? Onde hai un goberno que non ten a maioría, ten máis respaldo que outras forzas e é capaz de chegar a acordos pois, para aprobar uns orzamentos. O que descubrimos, non, cos responsables destes grupos das mareas é que son moi incapaces de chegar a acordos, non? E mesmo en algúns sitios, como pode ser en Ferrol, onde inicialmente había un acordo de goberno, pois xa rachou co Partido Socialista, non? E que dá impresión de que non entenden ben que gobernar en minoría, pese a que, como no caso de Santiago, sexa a forza máis votada, pois require capacidade de diálogo e de chegar a acordos cos demais. A segunda cuestión que tamén chama a atención destes gobernos é o pouco que se parece o discurso coa realidade. Por exemplo, no tema social, non? A idea de que cando eles chegaran ao goberno as persoas que tiñan máis dificultades pois iban a ter unha solución inmediata, eso está claramente desbotado polos feitos. En Coruña, creo recordar que no ano pasado non foron capaces de executar o programa que tiñan de axuda ás persoas máis necesitadas, non? A renda social. Deron un número irrisorio de rendas sociais, ata o punto de que os cartos que tiñan para eso, ao final os gastaron nunhas bicicletas eléctricas para visitar a cidade, non? Entón aí faltou capacidade de xestión, noutro concello, por exemplo, da capital en Santiago, hubo un espectáculo tamén de falta de xestión en relación cos comedores escolares, que se veían como algo tamén moi social, que se decían que había que abrilos no verán, en contra do que decían os técnicos, non se abriron no verán e non foron capaces nin siquera de renovar a tempo o contrato coa empresa concesionaria para que se dispuxera do comedor escolar normal durante o curso. Non? Por lo tanto, hai unha falta de Eu entendo, primeiro, de recoñecemento da necesidade de dialogar cando un non ten a maioría, e, en segundo lugar, un discurso previo ás eleccións que cando un ve o que fan cando están gobernando, pois non coinciden en absoluto, non? Dito isto, estamos a metade de legislatura, evidentemente hai tempo para que fan as cousas mellor. En todo caso, novamente, cando haxa eleccións, pois serán os cidadáns os que decidan se o cambio valeu a pena ou, como tememos moitos, pois foi un cambio a peor e non un cambio a mellor. Para rematar xa ao final da nosa entrevista, aínda que vostede non é o presidente de Galicia, si está moi preto del, non? O señor Feijóo volverá a ser candidato do Partido Popular en Galicia sabe vostede algo? Non, evidentemente, eu creo que é evidente que non o sabe nin el, non? É dicir, en política 4 anos son moitos anos, estamos comenzando unha legislatura que el vai a rematar, o seu compromiso é rematar a legislatura. Evidentemente, cando estemos cerca das próximas eleccións, que aquí en Galicia máis sabemos que van a ser dentro de prácticamente 4 anos, porque hai unha maioría sólida, estable, non hai inestabilidade política, seguro que tanto el individualmente como o partido no seu conxunto tomarán unha decisión. Eu, pola miña banda, o único que podo decir é que Galicia ten un magnífico presidente e que si a súa vontade e a de Galicia coinciden en que siga ao fronte do país, pois eu estarei encantado. Por certo, que o convidamos neste programa a que se achegue cando el queira, pode transmitirllo. Será benvido a Canal Barbanza, a esta canle da comarca do Barbanza. Os últimos minutos son sempre para o noso convidado, para que se dirixa á nosa xente. Neste caso, vostede pois pódese dirixir, como é o caso, a toda Galicia, non só á xente do Barbanza. Estes minutos son para Pedro Puy, voceiro do Partido Popular no Parlamento Galego. Moitísimas grazas por estar con nós. Eu agradezo este convite eu creo que non hai moito máis que decir despois desta longa entrevista, non hai máis que desexarlle a toda a sociedade galega, particularmente a que nos escoita a través da televisión do Barbanza, pois desexarlles que teñan sorte nos seus proxectos. Galicia sempre saíu adiante con esforzo, con traballo, con tesón, vai a seguir sendo así, e que entre todos, si traballamos ben, esta crise que pasamos pronto será un mal recordo do pasado. Moitísimas grazas por estar con nós. Gracias a vos. Señoras e señores, isto foi todo. Vémonos de novo a semana que vén aquí en Canal Barbanza, en Ágora. Porque a lectura é un pracer. Porque ler lévache a mundos fantásticos. Porque ler ensínache cousas marabillosas. Porque ler faiche crecer e aprender. Ven a coñecer a Librería Ler, na Pobra do Caramiñal. As últimas novidades editoriais. Todo o que precisas en material escolar e de oficina. O mellor trato atoparalo na Librería Ler. Estamos na Rúa da Paz, no teléfono 981 830245. A Librería Ler da Pobra do Caramiñal patrocina este programa.